Marin and she talks. Si estás nun abismo e non o entendes, das yo play e nin moito un viernes. Estás nun abismo e non o sabes, igual non o sabes. Ninguén che quere tanto, ninguén che quere tanto, ninguén che quere tanto, ninguén che quere tanto como nós. Benvidos e benvidas a Carretando, este podcast de divulgación politolóxica e xornalismo interpretativo na autocaravana. De feito, volvemos sendo moito máis que un podcast, aínda que esa é a nosa esencia inmutável. A subxectividade, a análise, a política dende a construcción, todo isto persiste nun espazo agora expandido entre a páxina web e o podcast, entre novos formatos onde agroban novas perspectivas. Neste regreso, queremos dar as grazas pola vosa paciencia e a vosa espera. Ollo, estivemos parcialmente de vacacións, na praia de As Pontes, na de Portosín, na de Ares, no centro de Arteixo, no Parque Acuático de Cerceda e no Río Miño, traballamos arreo para chegar ata aquí, ata este momento. Despois dunha efímera primeira tempada, regresamos á AP9. Perdade, non só á AP9. Agora estamos tamén nos vieiros feitos e por facer neses espazos de moito tránsito que se crean orgánicamente a marxe das grandes autopistas. Uns vieiros que teñen a súa propia vida e o seu propio ritmo, algúns tan anciáns como a propia terra. A nosa autocaravana quere estar tamén aí, nestes lugares das marxes, nos camiños en construcción ou pendentes de descubrir. Pois sí, esta é a nosa máxima. Carretando nos vieiros da política galega. O seu creador definiu como unha das tres grandes industrias de Galicia. Na nosa mitoloxía política, naceu igual que o contrato de Messi, nun pano de mesa. Hai moito diñeiro en xogo, moitos recursos, unha evolución xigante, un relato político-cultural expansivo, e tamén está de por medio a Santísima Igrexa. Pois sí, imos a falar dunha das tres patas industriais de Galicia. Porque aquí temos Inditex, temos a Citroën de Vigo, e temos, por suposto, o Xacobeo. Poñámonos en contexto. Estamos na taberna Gato Negro de Santiago de Compostela alrededor do 1990. Alí, entre tapas e cuncas, atopamos a Víctor Manuel Vázquez Portomeñe, naquel momento conselleiro de Relacións Institucionais do goberno de Fraga. Como ocorre moitas veces en Galicia, a gastronomía e o seu ritualismo foron o caldo de cultivo das grandes narrativas. Nesta historia, a verdade é que non ia ser menos. De súpeto no círculo que acompaña a Portomeñe no Gato Negro xorde un evento eclesiástico. O ano santo Xacobeo de 1993 está aí ao lado chamando a porta. E Portomeñe entón ten unha idea, encéndese a lámpada e os primeiros trazos do Xacobeo aparecen nos panos de mesa que aínda conserva este home forte do fraguismo. No 93 xa non habería só unha celebración católica e peregrinacións a Compostela, senón tamén unha nova narrativa política, cultural, turística e económica que irá pouco a pouco parasitando ao ano santo. Naceu o Xacobeo. Portomeñe, segundo declaracións recollidas no xornal ABC, parecía ter claro o seu debir. El mesmo expuxo. Xerminou como un elemento para presentar Galicia ante Europa e ante o mundo. Representala, baixo as súas palabras, como un territorio singular, hospitalario e culinariamente insuperável. Nesa década dos 90, Xacobeo 93 mediante, era esencial que Galicia deixara unha imaxe de modernización, progreso e europeísmo. Así comezou o primeiro gran programa de actividades culturais e turísticas, políticas e económicas. Estaba todo por facer. A Xunta tamén invertiu en infraestructuras, preparou sendeiros, construiu unha rede de 20 albergues, levantouse o Monte do Gozo e o Palacio de Congresos, restauráronse monumentos e arrancou unha labor promocional que aínda perdura ata o día de hoxe. A marca do Xacobeo tiña que proxectarse sí ou sí internacionalmente, romper todas as fronteiras e aproveitar as sinerxias históricas do Camiño de Santiago.
Na actualidade semella que as raíces do Xacobeo están precisamente no camiño, que a esencia desta proposta é tan antiga como a propia peregrinación, mas a narrativa é un produto enteramente contemporáneo que foi matizándose e aumentando, sobre todo tentando relacionarse íntimamente co espírito europeo. Despois do éxito do Xacobeo 93, chegouse a unha conclusión nas profundidades da Xunta. O acontecemento tiña potencial suficiente como para ser un motor socioeconómico, pero para iso había que remover de arriba a baixo o Camiño de Santiago, que estaba en estado de semi-abandono. Os esforzos foron destinados tanto en recursos como en relato á experiencia turístico-relixiosa do Camiño. No Xacobeo 99, a cousa non fixo nada máis que crecer coa dinamización do resto de rutas peregrinas históricas. A experiencia tiña que ir máis aló do Camiño francés. Dende a Xunta involucraron pouco a pouco ao resto de cidades máis aló de Santiago de Compostela. É dicir, a narrativa expandiuse. Creceu o nome, a marca, o relato, os recursos, os albergues, as estructuras. O Xacobeo adoptou condición cefalópada, moitos tentáculos que chegaban a moitísimos lugares. Para non abrumar demasiado, digamos que o Xacobeo 2004 e 2010 refinaron a experiencia. Os números foron crecendo. No primeiro, Galicia e Santiago superaron os 6 millóns de peregrinos e turistas. No 2010, por primeira vez na súa historia, tanto as comunidades autónomas involucradas no camiño como a goberno central acordaron empregar a mesma imaxe corporativa. Máis crecemento, máis contidos, exposicións, concertos, actividades culturais, publicacións, redes, máis axentes involucrados no privado e no público. Pensemos tamén que o Xacobeo 2010 foi o resultado da coordinación de dúas administracións distintas, a do bipartito de Turiño e Quintana e a da primeira legislatura de Feijóo. O obxectivo da organización da inédita colación poligresista era a promoción da cultura e da identidade galega, facer recoñecibles os elementos culturais galegos e promover a súa trascendencia e cruce de fronteiras. Hace 3 semanas me enteré que tenía una hermana gallega y que además somos gemelas. Claro, ahora entiendo todo. Entiendo por qué dibujaba paisajes que nunca había visto antes. Entendí esos escalofríos repentinos. Muy buenos días, Buenos Aires, la hora 8:45. Y por fin descubrí por qué la mermelada nunca me supo a mermelada. Y sin saber por qué me entraban ganas de caminar kilómetros y kilómetros. Igual sé que podría conocer el lugar donde nací a través de mi hermana, pero nunca sería lo mismo. Un ano no que todos desexarán sentirse galegos. Xacobeo 2010, agora e cando, Galicia e onde. Como fixeron? Entre outras iniciativas promoveuse unha traducción á lingua galega do Códice Calextino, un deseño de campañas de comunicación e divulgación centradas nos elementos identitarios galegos, unha identidade visual que representara a nosa cultura, etc. É dicir, pretendían poñer a Galicia no centro dun evento cada vez máis internacional. Non obstante, as discrepancias políticas, principalmente entre Bloque Nacionalista Galego e Partido Popular de Galicia, foron numerosas. A entonces portavoz de turismo dos nacionalistas, Carme Adán, considerou unha oportunidade perdida que a Xunta non tivese como criterio central aproveitar o que o bipartito tiña comezado a facer. Cos Xacobeos en marcha, as discrepancias non cesaron. Guillermo Vázquez, portavoz nacional do BNG no 2010, calificou a xestión e promoción como a un fiasco. E dixo, entre outras cousas, isto en alusión a Roberto Varela, conselleiro de Turismo do Partido Popular. Un responsable político frente que nada menos que a estas alturas está cuestionado, casi diría, ¿no?, por todos aqueles que son obxecto, en fin, da súa atención política, cuestionado pola cultura deste país. Hoxe mesmo, 11 premios nacionais de literatura, nada menos que piden a dimisión do conselleiro, ¿no? Co cual, francamente, cunha persoa que el mesmo recoñece que carece de coñecimentos, el mesmo di, e desde logo, cunha persoa a frente que cree que a cultura galega é unha cultura de segunda división, en esencia, con un
un friki da cultura frente ao departamento, pois con estos bimbios que cesto se poderá construir? Porque esa é a cuestión. Que cesto se podrá construir dun evento destas características con semellante responsable ao frente? Dende 1993 ata o 2021. Sen dúbida, unha viaxe longa dun evento que aínda sobrevive e que en realidade neste e no próximo ano terá un eco aínda maior. Tras todo este percorrido e co tempo no lombo, o seu ideador portomeñe considera que o Xacobeo levou a Galicia a todo o mundo. Converteu a Compostela en destino de multitudes e recibimos cidadáns de 190 nacións, declarou a Praza.gal. Xunto con Galicia Calidade, deseñado por Juan Fernández, difundiron os valores supostamente representativos da Galicia do seu tempo. O Xacobeo 21-22 supón en realidade a maximización absoluta da comunicación. Está analizado ao detalle, tanto nos seus puntos fortes como a débiles, e absorbe unha cantidade inxente de recursos e esforzos. É a gran narrativa. Quise tomar esa opción, ¿no es cierto? Ver los países más chicos. Fui a Estrasburgo, pero no fui a Francia. Claro. Estrasburgo, fui por la Unión Europea. Y si voy a Santiago, pero no a España, ¿no? Y claro. No plan estratégico do Xacobeo 21-22, folla de ruta do evento, márcase un camiño moi concreto. Exponse. O vello continente precisa agora máis que nunca un referente como camiño, como elemento que vertebra, une e armoniza. Un espazo de encontro que achega valores positivos, enlazando o pasado e presente e contribuindo á construcción europea. Europa. O Xacobeo 21-22 segue mirando cara aí para construir, supoñemos dende Carretando, unha Compostela que aglutine o sentimento de Europa. A COVID-19 reforza esta idea xusto nun momento onde os alicerces da Unión están ameazados dende o seu punto de vista cultural. O Xacobeo pretende ser un recurso coaccionador e a sinal dunha pertenza en común. A frase atribuída a Goethe resume a estrategia básica da Xunta de Galicia. Europa fíxose peregrinando a Santiago de Compostela. Mas debemos falar tamén de algunhas das deficiencias da marca Xacobeo. O plan estratégico tamén as recolle. Entre outras cousas, admítense certos factores que afectan a poboación galega. Por exemplo, que o Xacobeo non logrou crear nestes anos un sentimento de pertenza ou orgullo na nosa sociedade. Hai unha desconexión entre os peregrinos e os galegos e as galegas. Entre todo isto, agroma tamén o perigo de masificar Compostela e os camiños, de masificar as vilas durante as temporadas altas e esquecelas en temporadas baixas. Por falar de perigos, ata existe un risco de converter o camiño nunha simple experiencia de consumo, moi lonxe da esencia espiritual da propia peregrinación. Iso claro está, se non é xa agora mesmo, unha experiencia para consumir dende o persoal e dende o turístico. Si el frío rompe la noche, descarcha. El hielo hará crecer la herida, más sabia, más sabia. Si te encuentras frente al silencio, pronto te darás cuenta de todo, de todo. Y quizá hayas andado el camino ya. Cuando mires atrás, si estás atrapado en las sombras, aguarda, aguarda. De lo que hacen las flores más altas, más altas. Como vemos, o Xacobeo en todas as súas formas aproveitou a potencia simbólica de varios elementos religiosos, como o ano Santo Xacobeo, o Camiño e Santiago de Compostela, para constituirse en narrativa turística, política e cultural. A nosa nova fichaxe, a xornalista lucense Jéssica Fernández, falarános da relación entre política e religión, porque é esencial entender a conexión do Estado coas institucións religiosas. Verdade, Jéssica? Así é, Pablo. A creación e a evolución do Xacobeo é indisociable da relación entre o Estado e a Igrexa. Para falar destes vínculos entre institucións, sentan na nosa mesa de conversas Julio e Yannick, do noso equipo de politólogos, e Adrián, do equipo de xornalistas de Carretando. Yannick, a grandes trazos,
Como explicaríamos a relación entre o Estado e a Igrexa dende unha perspectiva politolóxica? Pois, achegándonos a unha perspectiva máis teórica, a relación entre o Estado e a religión é un tema sempre atractivo dentro do estudo da teoría política. Na súa relación coas distintas confesións religiosas, os Estados poden ser declarados como laicos, confesionais ou aconfesionais, conlevando cada un deles a unha legislación, unhas políticas sociais e unhas manifestacións públicas totalmente distintas. Pero se afondamos na clasificación destes termos que foron históricamente creados dentro do cristianismo, máis especificamente dentro do catolicismo para a súa relación co Estado liberal a partir da Revolución Francesa, compre indicar o significado de cada un deles. Mentres que un Estado laico é aquel que, por definición, é neutral en materia de religión, non mostrando apoio nin oposición a ningunha organización ou confesión religiosa, atopamos a completa diferenza nun Estado confesional, sendo aquel que se une especificamente a unha religión denominada religión oficial, algo que pode ser simplemente resultado da tradición ou chegar incluso a interferir na propia legislación estatal. A medio camiño entre un termo e outro podemos atopar a definición de Estado aconfesional, sendo aquel que non recoñece ningunha religión como oficial, aínda que pode ter acordos de colaboración con distintas institucións religiosas. Este é o noso caso, onde 3 artigos da Constitución española recollen o termo religión, garantindo a liberdade de culto e recoñecendo que ninguén poida ser obrigado a declarar nin existir discriminación por razón das súas crenzas. Deste xeito, quizáis o punto que máis controversia xera na actualidade o terceiro do artigo 16, no que se recolle que ningunha confesión terá carácter estatal e que os poderes públicos terán en conta as crenzas religiosas da sociedade española e manterán conseguintes relacións de cooperación mencionando a Igrexa Católica e as demais confesións. Pero se afondamos na cultura e a tradición galega, son moitos os argumentos que nos levan a afirmar que históricamente Galicia foi e segue sendo terra cristiá. Referencia que xa na primeira metade do século XX, Vicente Risco destacara para recoñecer a Galicia como pobo de fe. Neste senso, a religión chegaría ao país no primeiro século da súa era, en tempos do Imperio Romano, coa chegada de Santiago Maior, un dos 12 apóstolos de Cristo, á Península Ibérica, quen fora degolado en Xerusalén e levado até o Campo Santo de Iria Flavia, onde se ergueu máis tarde a actual cidade de Santiago de Compostela. Co paso do tempo, ao longo dos séculos, a fe do pobo galego non foi a menos, e xa no antigo reino de Galicia estaría fortemente vencellado á religión, chegando a ser o seu lema oficial: aquí confesamos firmemente este misterio da fe. Até os nosos días chega o apego de Galicia á religión católica, con catedrais en Tui, Mondoñedo, Ourense, Lugo e Compostela, e esta última é destino de numerosos peregrinos de todo o mundo a través do Camiño de Santiago. Un símbolo de unidade cultural e espiritual de toda Europa, até onde tamén se desplazaron os últimos papas Xoán Pablo II e Benedicto XVI, á espera de que no vindeiro ano Xacobeo 2022 tamén se conte coa presenza do Santo Pontífice Francisco I. Julio, poñendo o foco en Galicia e máis no Estado español, que elementos políticos explican esa estreita relación entre institucións? Pois o fomento público e a explotación política do Xacobeo, así como a celebración de cerimonias católicas e moitos actos públicos, representan diferentes xeitos de non respectar fielmente os principios de laicidade e pluralidade religiosa que lle son exixibles a calquera Estado que se considere democrático. No caso galego, a relación entre a Igrexa e os poderes públicos semella ser moi estreita. Esta relación de proximidade vende moi atrás, xa de antes do franquismo, época na que se favoreceu e reforzou máis que nunca este vínculo, e que aínda hoxe en día continúa a ser moi importante. Dende o punto de vista politolóxico, esta relación resulta moi interesante, xa que pode recordar o fenómeno tan arraigado en Galicia do clientelismo, que se basea no intercambio directo de votos por favores. Neste caso, como apuntaba o profesor Laureano Araujo, o apóstolo sería unha especie de intermediario que proporcionaría beneficios a cambio de pleitesía. A Igrexa Católica, dende a restauración da democracia no 78, foi quen de adoptar unha posición central na que gozar de incontables privilexios e beneficios tanto fiscais como educativos ou simbólicos. A partir da asinatura dos acordos concordatarios de 1979 e da propia constitucionalización da Igrexa, esta quedou totalmente formalizada e corporativizada dentro do propio Estado español. Dito isto, semella razoable sinalar que o modelo que define as relacións entre a Igrexa e o Estado
é discriminatorio con respecto aos demais cidadáns que non son católicos ou con outros grupos religiosos. Co modelo de Xacobeo queda claro que non se respeta a pluralidade religiosa e que se dificulta sobremaneira o reto de afrontar a perda de homoxeneidade religiosa que se está a vivir sobre todo no contexto europeo. Grazas, Julio, e grazas, Yannick. Dende unha perspectiva máis discursiva, que ocorre en Galicia coa relixión católica e como repercute isto neses lugares comúns da sociedade? Bueno, como din os compañeiros máis politolóxicos, a fronteira entre o Estado e a Igrexa en España e en Galicia é moi porosa. É certo que as institucións públicas do Estado son moi pouco escrupulosas á hora de evitar tinguir os seus actos cun verniz católico. Non obstante, as circunstancias históricas e politolóxicas que entrelazan a Igrexa e o Estado a través de espazos como o Xacobeo non son as únicas razóns que explica esta conxugación de poderes. Digamos que nun plano máis comunicativo e máis cotiá incluso, hai unha longa lista de símbolos e artefactos culturais e costumes que contribúen a manter e consolidar ese imaginario colectivo católico que habita en Galicia e tamén en España. Sentidos comúns que xustifican a normalidade coa que a religión católica ocupa as nosas vidas. Cito algúns destes elementos culturais, como podería citar outros, pero, por exemplo, temos as ceremonias de Estado, bodas reais, funerais de Estado, todos eles seguindo ritos católicos. Temos tamén un calendario escolar e un calendario laboral coas vacacións e os festivos moi coincidentes coas celebracións católicas. Por exemplo, o día 8 de marzo, o Día da Muller, non é festivo, si o é o Día da Inmaculada. Temos unha relación tamén, se nos fixamos máis no exército, coa consagración das Forzas Armadas á Virxe do Pilar. Se nos focamos un pouco máis no Xacobeo e un pouco máis en Galicia, que é o que nos atinxe hoxe, poderíamos destacar a intervención solemne do xefe de Estado na ofrenda nacional ao apóstol, que tivo lugar en Santiago de Compostela fai unhas semanas, e que incluso sae nos medios e non é algo que se trate de xeito sorprendente, é algo que está totalmente normalizado. E, bueno, estes 4 son 4 elementos que eu considero moi importantes, poderíamos citar moitísimos outros, pero explican un pouco ese sentido común ou eses imaginarios colectivos moi asociados á religión católica que creo que ten a sociedade galega. Con todo, como narramos anteriormente, o Xacobeo é cada vez máis turístico e menos espiritual, non? Bueno, sí, o certo é que unha consecuencia da era na que vivimos, da era, digamos, coa chegada do posmodernismo, o mercado, os tentáculos do mercado chegan a todos os sitios, xa non é que veñan a Santiago, que fan o camiño, e que veñan a disfrutar do Xacobeo persoas católicas ou persoas guiadas pola espiritualidade, senón máis ben guiados polo consumo, non? A Santiago veñen máis, a día de hoxe, consumidores que outra cousa, non? Isto pode ter algo que ver co auxe do mercado global e a crise da Igrexa-Estado, enmarcado o Estado non Estado-Nación, non? Pode ter algo que ver. Bueno, eu creo que tamén este Xacobeo, por digamos, facer unha reflexión para cerrar esta divulgación, pode consolidar aínda máis a teoría neoliberal do consumo, do fomento do consumo, porque, bueno, aparte de que estamos na era posmoderna, este Xacobeo chega nun contexto pospandémico, no que se está asumindo como que as bondades do Xacobeo van ser que vai vir moita xente a consumir e que da crise vais sair consumindo, e, bueno, ao final, pois sí, eu creo que é unha reflexión moi acertada decir que cada vez é máis turístico e máis de consumo e menos espiritual e religioso, sí. Ben, eu por contestar un pouco a Adrián, dicir que non se perde, entendo eu, que non se perde tanto esa espiritualidade, senón que esa espiritualidade vai acompañada dun consumo e dun fomento do turismo que a Galicia lle interesa neste período de recuperación. Enténdese que calquer peregrino realiza o Camiño de Santiago por devoción, por espiritualidade ou calquer
outro medio que el entenda, pero a súa visita a Compostela ou a súa visita a Galicia repercute efectivamente no comercio local e axuda moito a nosa recuperación económica. Por lo tanto, eu creo que non é tanto ese cese da espiritualidade, senón que tamén se conxuga cun consumo do produto galego, do produto local, e que nos beneficia sobremaneira a visita de numerosos turistas como están esperados para este bienio Xacobeo 21-22. Pois moitas grazas, Adrián, e tamén grazas aos nosos politólogos, Yannick e Julio. Nos seguimos coa nosa viaxe. De todos rincóns do mundo, grandes serenos peregrinando, guiados polas estrelas, veñen andando, camiño de Compostela, no ano santo, a curarse das feridas, van camiñando, xa van chegando, son xentes de outras terras que veñen peregrinar, e cando están en Santiago, sinten no peito amor e paz. Vamos xuntos a Santiago, a gañar o xubileo, a darlle un abrazo ao apóstol e pedirlle un pouco da paz do ceo. Vamos todos a Santiago, a gañar o xubileo, vamos a pedirlle ao apóstol que nos aparte das mans do demo. É bo momento para despexar a mesa dos cafés e sentarnos todos a seu redor. Dende Carretando non queremos perder unha visión real do concepto abstracto do Xacobeo. Por iso imos a falar e reflexionar xuntos sobre o seu impacto en nós mesmos. Xa están preparados coas súas bebidas Carmen del Río Ferreiro. Hola, Carmen. Hola, boas. Román Varela. Hola. Adrián Vázquez. Hola, Adri. Hola, que tal? E eu tamén polo lado xornalista. E temos tamén a Yannick Juncalvo. Yannick. Hola, moi boas. E Julio Iglesias. Hola, boas. Polo lado politolóxico. Todos nós, integrantes de Carretando, somos ou fomos estudantes e habitantes de Santiago de Compostela. É dicir, todos nós vivimos de alguna maneira a identidade de Santiago e a súa convivencia co Xacobeo. Así que, por iso mesmo, o primeiro tema a falar neste faladoiro é sobre as consecuencias que ten o Xacobeo en Galicia. Cales son? Cales pensades que son en termos sociais, culturais, económicos? Bueno, pois a ver, eu penso que o Xacobeo contribúe, non, a esa imaxe de... Bueno, contribúe a que Galicia siga estando desindustrializada, se siga sustentando moito no sector servizos, no consumo, e sobre todo, pois, concretamente este Xacobeo que chega nun contexto logo da pandemia. É moi complicado explicar isto, non é moi complicado decirlle que un hosteleiro entenda que leva tanto tempo sen poder ter un volume de negocio ao que está acostumado e decirlle que o Xacobeo non é positivo. Porque, claro, en Galicia moita xente vive do sector servicios, mas é certo que eu encontro que unha consecuencia do Xacobeo digamos, poñer un parche aos problemas que ten Galicia, fomentar o consumo ademais con pouco valor engadido, e pois non resolver estructuralmente os problemas que ten Galicia, vencellados a falta de emprego calificado, emigración juvenil, avellentamento, etc. Pois xa que hai algo de parasitarismo nese sentido, non? Unhas consecuencias de todo o que estamos a falar que no noso tecido social, no noso tecido económico, comezamos a entender o Xacobeo como a sorte de nós mesmos, entendéndonos como, do punto de vista galego, amplio de autonomía e xestión burocrática como parásito, non? Desviamos o foco da mirada de outros aspectos. Yannick, por o teu lado, como o ves? Pois eu non podo diferir máis con Adrián. Eu creo que o Xacobeo é ese evento que todos os galegos e sobre todo os picheleiros están agardando durante tanto tempo e que achega tanta riqueza a Galicia e sobre todo tanta riqueza á cidade de Santiago, máis nun contexto como o que acabamos de vivir, con fortes restriccións sobre todo para ámbitos como o da hostelería e do sector servizos.
é que nestes momentos pois están esperando, grazas ao bienio xacobeo, xa senón os turistas que chegan este ano a Compostela, senón xa os do ano que ven, para poder reflotar a economía local e a economía autonómica. A mí o tema que me dá aquí para pensar é se todo vai unha soa carta en termos de reflote, se, por suposto, o Xacobeo ten un aspecto, unha consecuencia positiva en termos económicos, pero que todos os galegos estén esperando o Xacobeo, en certa maneira, e no plan estratégico do Xacobeo está aí. Hai unha desconexión tremenda entre o Xacobeo e os galegos e as galegas. Entón, en termos identitarios, en termos de cidadanía, volvemos á idea de que todo a mesma carta pode ser, en certa maneira, moi perigoso. Creo que nese senso tamén co tema de Adri, non? De que provoque certos procesos de desindustrialización ou de levar todo o foco a esa carta e desviálo de outros problemas ou tamén de outros produtos turísticos, incluso entrando en termos de capitalismo turístico, non? Hai que ter cuidado por aí. Non sei se Carmen, Julio, como vedes? Considero que o Xacobeo sí que ten unha parte positiva, pero, como decía Adrián, penso que xogar todo a unha carta. É dicir, invertir moito no plan do Xacobeo, en outras políticas como a industrial ou de outros sectores como os primarios, etc., non se está facendo todo o necesario para que Galicia sea unha potencia económica nese sentido. Penso que sí que está ben invertir en turismo, xa que somos unha potencia neste sentido, pero considero que hai cousas que fan que Galicia poida mellorar económicamente, social e culturalmente a parte do Xacobeo. Carmen, por aí, que tiñas aí, non sei se no mesmo sentido que Julio. Sí, eu concordo e tamén quería remarcar o feito de que realmente penso que os galegos e as galegas non esperamos o Xacobeo. Bueno, evidentemente a xente que se dedica ao Xacobeo e que vive disto ou do camiño máis ben, pois sí, pero o resto de cidadáns de Galicia penso que realmente vemos o Xacobeo pois como que é unha marca, é un produto que a día de hoxe pois perdeu moito a identidade, como ti comentabas, Pablo, que se falaba no propio plan do Xacobeo realizado pola Xunta. Houve unha perda da identidade inicial do que ven sendo o camiño e o ano novo, da identidade relixiosa e demais, e que evidentemente pois potenciouse por outros lados, o cal a min tamén me parece ben, porque, bueno, ao final todos poden disfrutar da ruta, pero agora mesmo é unha ruta moi masificada, que é un turismo totalmente sostenible, ou eso considero eu, especialmente nos anos santos, e que bueno, que realmente leva a unha incomodidade incluso dos cidadáns das principales vilas ou en especial, evidentemente, Santiago, pois simplemente a comodidade do turista por enriba da dos cidadáns propios do lugar. Eu teño unha impresión tamén, é unha intuición simplemente, evidentemente non teño datos nin nada, pero que o Xacobeo nos últimos tempos, a propio relato, non está máis enfocado a conectar coa xente do exterior que coa propia xente galega, non? E que iso é unha das preocupacións principais da Xunta agora ou da propia planificación turística, que reconectar coa poboación galega. E como reconectas? Era unha tradición moi vinculada pois a parte máis crente da poboación galega, non? O feito de valorar o relixioso, o católico e tal, e o Xacobeo de repente converte a historia nun relato, nunha marca moi relacionada co internacional, moi relacionada con atraer xente, sen darse conta que tamén ten unhas contraprestacións tochísimas para a xente que vive aquí, e que vai haber un distanciamento emocional moi profundo da xente galega con respecto a este relato. E aí está, creo que, unha das claves do futuro tamén. Eu creo que neste caso, respondendo un pouco ao que se dixo alrededor desta mesa, penso que o máis inteligente é non mezclar debates. É certo que en Galicia hai un problema industrial,
non cabe ninguna dúbida, pero eu creo que non hai que mezclar o debate industrial co debate turístico. A pregunta é, temos un problema industrial, é certo, a todos nos ven á cabeza o problema que pode pasar con Gamesa, con Alcoa, o problema que poden sufrir os traballadores de Ence en Pontevedra, pero se non cuidamos do turismo, que nos quedaría? É dicir, temos unha industria necesitada de máis futuro, pero tamén temos un turismo que non podemos abandonar. Deste xeito quedaríanos un país lamentablemente moi triste. De todos os xeitos, eu creo que o Xacobeo está vivindo un gran impacto para a poboación interior española, moitos visitantes, e de feito este último ano Galicia foi o lugar máis visitado de España, e entendo que, polo menos eu, dende a miña percepción, para o ano santo 2022, este bienio Xacobeo, viviremos unha gran acollida de peregrinos de outras moitas nacionalidades mundiais. E Adri, por aí, que creo que tiñas aí algo... Sí, eu por eso dicía antes que me parece complicado de explicar ter unha posición negativa en relación co Xacobeo. Obviamente o que di Yannick é certo, estamos despois dunha pandemia nunha situación nun territorio como é Galicia, que tamén incluso poderíamos ampliar o marco a España, moi dependente do turismo, non? Efectivamente o Xacobeo nese senso é positivo porque vai traer xente que vai consumir a Galicia. Que pasa? Cal é o problema na miña opinión? Que eso a longo plazo non vai xerar, non vai resolver os problemas estructurais que ten Galicia e sí que pode ser tratado, e de feito é tratado, como unha medida milagrosa, como un parche milagroso por parte dos medios de comunicación e tamén por parte da Xunta de Galicia e bueno, da Administración Feijóo, como unha esperanza, unha especie de milagre que chega, bueno, pois non sei exactamente cada canto é o Xacobeo, creo que un rollo así 4, 5, 11 anos, non sei como vai o tema, pero eso, que se trata como un milagre e que realmente cando pase o Xacobeo van a seguir aquí os mesmos problemas. Eu creo que sei que mezclaros porque, canto menos a nivel mediático, a nivel comunicativo, intenta facer que cale no imaginario colectivo que o Xacobeo é a solución aos problemas, ou unha posible solución aos problemas de Galicia, e eso creo que obxectivamente que non o é. Ora, se para falar de que é bo, bueno, pois eso, que veña xente a consumir a Galicia, pois bueno, pois eso o debate, bueno, pois poderíamos decir que sí, que claro, mellor que veñan a Galicia que non que vayan a, non sei, para nós, mellor que veñan a Galicia non a Irlanda, non? Obviamente. É certo eso que dis, pero non debemos, eu volvo a insistir, non debemos mezclar debates, non debemos mezclar foros. É certo que os traballadores de Ence en Pontevedra se perden os seus postos de traballo, non lles podemos responder que ven o Xacobeo, pero sí que lle podemos responder a toda a xente da cidade de Santiago de Compostela que estaba esperando un ano santo tan adicado a recuperarse económicamente como este. Que Galicia debe mirar cara a industria, cara a unha reconversión industrial, cara a outros puntos. Efectivamente, eu creo que é algo que Galicia ten como objetivo. Eu revítonos a todos a unha cuestión. Só con ver a composición do goberno galego, cales son as dúas vicepresidencias da Xunta de Galicia, unha é a de Economía, a de Francisco Conde, a que leva industria, e outra, a de Alfonso Rueda, que leva turismo. Son as dúas cuestións que creo na economía interior máis deben enfocarse, e non por ter un problema industrial debemos deixar de lado a outra industria galega que é o turismo. Non por dar voz a unha cousa debemos deixar de dar voz a outra cousa. Non debemos deixar de creer no Xacobeo. Debemos tamén comezar a creer, por outra banda, tamén na nosa industria galega. Román, pola túa parte, aí no teu recuncho. Sí, eu concordo ca posición de Adrián, é dicir, o Xacobeo non é a solución a todos os males de Galicia, ainda que moitas veces se venda como tal, porque eu creo que o problema non é se o Xacobeo é bo ou é malo, senón como se enfoca. Enfócase como algo milagroso, é dicir, pois entonces, por que non facemos un Xacobeo cada ano e non cada tanto tempo, non? Que dicir, se tan boa é para Galicia, é algo absurdo, non? Ben é certo que, concordando un pouco co que dicía Yannick, sí que o Camiño de Santiago, o Xacobeo, pola propia forma que ten de ser, sirve para cohesionar o territorio e un pouco expandir esa riqueza que pode chegar polo consumo do propio produto turístico.
o Camiño de Santiago sirve para, o Xacobeo, se sirve para nutrir un pouco o que ven sendo o interior do noso país, pero claro, seguimos tendo o mesmo problema, que sigue sendo en base a un sector con pouco valor engadido e con emprego precario e sen boas condicións. Entón, inda que sirve para nutrir e cohesionar o territorio desa forma, pois non é a panacea aínda. Bueno, comentaba Yannick, falaba dun verbo clave, para mí é clave, sobre todo nesta pandemia de COVID-19, non? Que é coidar do turismo, o verbo coidar, que é clave na actualidade, non? Eu penso ata que punto é certo isto de que o Xacobeo coida do turismo, esa un pouco o seguinte tema, non? Coida o Xacobeo de Santiago, por exemplo, é un turismo de coidado con respecto á cidade, é dicir, un turismo que respecta a convivencia na cidade. Ese é un tema, porque todos nós vivimos ou tivemos experiencias en Santiago e, polo tanto, tamén temos na mochila como é vivir aí. Abro esta pregunta, entón, o Xacobeo coida Santiago, coida as cidades, coida as vilas, ou considerades que é outro tipo de turismo distinto? Pois eu considero que o Xacobeo coida Santiago e Santiago coida tamén moi ben do Xacobeo. Como picheleiro de adopción, polo menos durante estes últimos 3 anos, só podo dicir, e creo, eu aventuraría a decirme, que todos os veciños de Santiago están de acordo e están contentos cada Xacobeo de poder recibir a todos eses visitantes. Santiago celebra cada X tempo, cando cadra o Ano Santo, poder ser a capital mundial durante uns días e ser durante todo o ano a capital do Occidente. Para quen queira Galicia, para quen queira Santiago, eu creo que iso é o punto que máis presente ten, que Galicia cobra importancia a nivel mundial, que Galicia se fai un punto de chegada de peregrinos dende todo o mundo e que debemos coidar do Xacobeo. Por outra banda, tamén creo que, ademais dunha aportación económica, como si é certo que trae a aportación do Xacobeo ata Santiago e ata os arredores, a todas as vilas polas que pasa o camiño, é absolutamente enriquecedor. Ter cidadáns de todas as nacionalidades alrededor do camiño é o mellor para Galicia. Carmen, pola túa parte... Nada, eu quería comentar que evidentemente a todos nos gusta que veña xente a Galicia e que veña xente a Santiago, pero creo que a ninguén ou a casi ninguén lle gusta vivir nunha cidade masificada polo turismo e polo chamado overtourism, que supoño que xa coñecemos moitos dos daqui. Pero eso, que a min gustaríame que a miña cidade durante estes van ser agora 4 anos, perdón, pois tamén pensara, pois, por exemplo, na vivenda para os estudantes, que non haxa, o sea, hai un montón de estudantes con un montón de problemas para atopar unha vivenda en condicións e unha vivenda a un prezo decente, pero vivendas para os turistas, pois hai. Que, bueno, xa se puxeron medidas, xa non se poden abrir máis Airbnbs e demais, pero a problemática do alquiler para nós e para calquera familia que queira vivir en Santiago, pois sigue aí. Despois, eu que sei, cando miña nai estudaba en Santiago, por exemplo, miña nai salía na Rúa do Franco. E creo que ningún de nós a día de hoxe sal na Rúa do Franco por motivos evidentes. Cada vez o casco vello está pois máis adaptado ao turismo e parece que se lle dá máis facilidades. O sea, non o sei, pero quero decir, vemos como se abren máis tendas de souvenirs ou máis locais adaptados ao turismo que para nós, ou ben para os estudantes ou ben para os santiagueses directamente. Eu creo que é evidente que sí que é bo que haxe turismo, porque é unha das principais riquezas de Galicia, evidentemente a superprincipal de Santiago, pero iso non quita que teña que ser unha cidade na que se poida vivir
de verdad e ben, porque o casco vello de Santiago pois non é super pequeno, pero a ver, ten un espazo limitado que nós tamén queremos disfrutar del, tamén temos que ter ese dereito. Eu, por exemplo, pois casi disfruto máis de Santiago cando chove, cando é decembro, novembro, que é temporada baixa de turistas e que podemos estar tan tranquilos por aí que en outras temporadas. Eu non vivo en Santiago, nunca vivín en Santiago nin en xullo nin en agosto, pero, por exemplo, este ano que viñen unhas cantas veces en estes 2 meses, é que era imposible andar polas rúas da zona vella. Creo que eso non é nin para nós, nin para os comerciantes casi, nin para a cidade en sí, porque tanta masificación non é boa, e tampouco é boa para o camiño, nin para nada desto xeral. Creo que debería de facerse unha revisión nese sentido e que, aínda que fora, pois eso, que non haxa tanta masificación nos meses concretos ou nunhas zonas concretas, e demais, buscar solucións aos problemas que realmente existen e afectan aos cidadáns da zona. É que eu teño unha sensación semellante a de Carmen, que un dos problemas que ten o Xacobeo en Santiago, extrapolable ao Xacobeo en Galicia, é que non é capaz de asumir efectivamente as súas deficiencias e expoñelas públicamente para solventalas. É dicir, estánse creando burbullas obvias en Santiago de Compostela destinadas aos peregrinos, e negar que se están consolidando estas burbullas sociais que están separando a poboación galega dos peregrinos é contraproducente para o propio Xacobeo, para a propia xestión turística do Xacobeo. É dicir, está pasando en Santiago e está pasando no resto de cidades polas que transita o Camiño de Santiago. Dicía Yannick, ademais, é unha experiencia enriquecedora dende o punto de vista cultural, máis ou menos. Sí, o foi, e teremos que ver se pode seguir sendo unha experiencia enriquecedora, porque tal e como está actualmente organizándose o Xacobeo en termos de narrativa, de marca, de impacto, de consecuencias, está indo a homoxenización cultural, está indo a unha percepción do turismo dende o punto de vista industrial, onde os símbolos son sempre os mesmos en todas as vilas, tamén en Santiago, os souvenirs son sempre os mesmos, o intercambio que está vendo entre peregrinos e poboación local cada vez está reducíndose máis, eso está en Santiago coas borbullas que comentamos, eso está tamén no resto do camiño. Entón, que dende o Xacobeo non teñamos como a cidadanía, tampouco dende a Xunta, é unha reflexión aberta que sexa consciente desta deficiencia estructural é contraproducente, porque efectivamente temos uns beneficios superpositivos dende o punto de vista do Xacobeo en Santiago, económicos, sociais, culturais, de recursos, pero se algo ensina a crise do COVID é ou somos conscientes de que necesitamos procesos sustentables ou as cousas van ir a tomar polo cu. Entón, ese creo que é un dos grandes dilemas. Creo que asumir que o Xacobeo é perfecto é facelo imperfecto ao mesmo tempo. Creo que por aí esa é a miña opinión, é profunda. E non sei se nese senso vos coincidides ou tedes outra perspectiva. Bueno, eu creo que en ningún momento falamos aquí da perfección ou da non perfección do Xacobeo. Evidentemente todo na vida ten un nivel seguinte de perfección, evidentemente, non hai nada perfecto, pero é evidente que a sustentabilidade en todos os ámbitos, como no turístico, para Galicia debe ser un reto mellorar cada ano, e o ano Xacobeo 21 ou o bienio Xacobeo 21-22 debe ser antesala dun Xacobeo 2027 que debe ser o mellor da historia, e debe ser un Xacobeo para o que Galicia se ten que preparar a todos os niveis para poder facer unha gran acollida turística e que isto non impacte negativamente na súa poboación. Eu creo que hai que, o que di Pablo, hai que perder o medo a falar do Xacobeo de que tamén ten cousas negativas. Hai que perder o medo a poder decilo, e hai argumentos para pensar así, e que non se pode tratar o Xacobeo como unha especie de solución divina aos problemas de Galicia, porque non é. Por moito que mellor o que xera o apóstol, non é. Julio, por aí, Román, tamén estudantes en Santiago con esa experiencia na mochila, que tal? Como foi esa experiencia de vivir en Santiago, entón?
Eu, recollendo un pouco o que decía Carmen sobre o tema dos alquileres, sí que é verdad que esa masificación de turistas e peregrinos que chegan a Santiago ou a cantidade exagerada que hai de pisos turísticos provocan que tanto para, ainda que se puxeron certas medidas, como dixo Carmen, provocan que para nós estudiantes que non temos se cadra un poder adquisitivo normal, faixenos moi complicado encontrar un fogar donde poidamos estar cómodamente, xa que se queres ter un piso que este decente ou tes que vivir super lonxe da universidade ou do centro, ou se non tes que pagar moitos cartos. Entonces, penso que neste sentido a esta chegada masiva de peregrinos e turistas nos afecta directamente e tamén non só a nosos estudiantes, sino aos propios ciudadanos de Santiago que non son propietarios de outros inmobles. Entonces, dende a miña experiencia, como decían tamén Adrián, decías ti, tamén andar polas calles de Santiago a veces faise complicado, xa que vas pola Rua do Franco e todo, si queres tomar algo, hasta se che fai complicado porque os precios non son... Vas polo Franco e os precios son para turistas, é dicir, non podes disfrutar dunha boa comida dun precio normal, xa te tes que ir a sitios máis que estean máis apartados do propio centro e tal. Sí, Román, creo por aí. que o maior problema do Xacobeo, como apuntaba Pablo, máis alá das cuestións a mellor de conflitos ca convivencia veciñal ou de xentrificación ou tal que poida darse como todo modelo de turismo masivo, porque ao final pois a industria estás a desenvolver nas propias cidades, que é onde as persoas pois desenvolven a súa vida, si como máis unha cuestión importante é esa homoxenización, esa despersonalización e perda de identidade, que ao final o que fai é que estás tendo unha experiencia turística ou estás consumindo un produto turístico que poderías ao mellor estar consumindo a 600 km de onde estás consumindo, ou esa perda de contacto tamén coa poboación local e que estás un pouco, pois eso, perdendo a esencia do que é o propio camiño para leválo a ser pois simplemente empezar unha etapa, acabar unha etapa, empezar unha etapa, acabar unha etapa, para rematar en Santiago e volver, sabes, sin ter maior intercambio, nin ao mellor, pois, cando pasas polo rural tampouco tes unha experiencia de convivencia co rural, nin non sei, como que está todo demasiado envolto sin desenvolver o que sería a mellor a propia experiencia de peregrinaxe. Vale, pois pasamos a última cuestión que, como sempre, intentamos mirar cara ao futuro. E para mirar cara ao futuro temos que preguntarnos cal é o Xacobeo utópico. E se alguén considera que xa hai un Xacobeo, que o Xacobeo está ben, en que poderíamos mellorar, non? É dicir, miramos ao futuro, cales son os nosos desexos dun Xacobeo ideal, paradisíaco. Eu creo que o maior reto que pode ter o Xacobeo é intentar rescatar ao mellor ou darlle un maior protagonismo á cultura galega, é dicir, aproveitar o escaparate que ten, que, como decía antes Yannick, pues, evidentemente pues, é a súa capitalidade en Occidente ou a nivel mundial ou tal, pues, para poder situar Galicia no mapa, situar Santiago no mapa máis alá de un destino, senón tamén como a nivel cultural, defender un pouco as nosas raíces, os nosos costumes. E despois, por outra parte, tamén sería involucrar tamén non só a poboación, senón o tecido asociativo para xerar un Xacobeo máis colaborativo e que nos implique un pouco tamén a poboación local máis alá de, pues, da convivencia puntual co Xacobeo. Eu, neste sentido, como dixetes ti falando tópicamente, penso que é preciso reformular o modelo actual do Xacobeo. Penso que temos que apostar por un modelo de Xacobeo máis sostible, que este menos masificado, un modelo que evite aglomeracións, e penso que hai que apostar por un turismo que sea máis transversal,
hai que aproveitar esa transversalidade do turismo e fomentar tanto o destino de Galicia, a ubicación en Santiago e, sobre todo, fomentar a cultura e o produto galego, que, ademais, o propio Camiño pode axudar a fomentar o rural que se está perdendo. Recollendo que din os compañeiros, co que estou moi de acordo, é algo tamén utópico, algo que é un pouco idealista, sería que o Xacobeo e o propio Camiño contribuíran a crear ese soño de cultura popular europea, non? Que sirva como un nexo, como un nexo de unión e que, ademais, a cultura galega teña moito que dicir, non? Que sexa o rural, que soa moi épico, non? Que sexa os vieiros de Galicia, o rural de Galicia, Santiago de Compostela, digamos, o xerme, o lugar onde agromen moitas culturas, onde unha gran multiculturalidade, e que se poidan falar dos problemas que pode ter ao mellor calquer mozo ou calquera moza europea, porque ao mellor falaba Carmen de que os estudantes custalles moito conseguir piso, ou mellor, ou falábamoslo antes, non? Acceso á vivenda. E con mellor a xente nova, e de feito temos o exemplo de que en Berlín pasaba tamén, porque por iso temos a noticia de fai uns días que se nacionalizaron unha serie de vivendas de grandes tenedores de propiedades para favorecer ese acceso á vivenda, non? Que falar de unha serie de problemas materiais que ao mellor teñen os mozos galegos, teñen tamén os mozos franceses e ao mellor teñen os mozos alemáns, non? E que sexa Santiago a que o espazo onde se produce esa gran conversa, non? É un pouco idealista, pero a min molaríame moito. É bonito, sí. Yannick, o Xacobeo utópico. Pois, o pola miña banda, o de agora. o de agora está moi ben e debe seguir mellorando, non cabe dúbida, pero eu creo que recollendo un pouco as reflexións da maioría dos compañeiros, é certo, gustoume moito que dixo Adrián, Europa fíxose peregrinando a Santiago, é verdade. E polo tanto debese seguir facendo, debe achegar a todo o pobo europeo a Galicia e a través do Camiño poder promocionar a cultura galega e achegala a todos os lugares do mundo. Eu creo que os retos do Xacobeo fundamentalmente é seguir medrando un número de acollidas en Galicia e seguir achegando a cultura galega ao resto do mundo. Eu creo que o imos a conseguir, pero é certo que a sustentabilidade do propio Xacobeo é algo que debemos seguir perseguindo. Carmen? Sí, eu penso que hai que mirar aos problemas e facer fronte de verdade a eles. Pois pensar en que ao mellor non fai falta centrar todo en Santiago e expandir un pouco o turismo para que non haxa tanta masificación na cidade, na capital, pensar na temporada baixa, como ben dixen antes, pois eso, que hai meses nos que realmente en Santiago os turistas non son unha molestia, por así decirlo, tampouco entendedesme, non para que nos vivimos ali, quero decir, que non somos demasiados, non todos podemos acceder a todo, e eso tamén, pois, recuperar un pouco os espazos da propia cidade, que non todo este tan centrado no turismo, e volver a potenciar un pouco realmente a súa cultura e o que é en realidade Santiago. Pois moitas grazas, chicos, chicas, de Carretando, politólogos e xornalistas, por este faladoiro. Así conclúe este primeiro programa da segunda tempada de Carretando. Miramos ao futuro, como en outras ocasións, despois de afondar no noso pasado e no noso presente, nos relatos ficcionais que nos unen. Este conductor de autocaravana, coa súa opinión sen importancia, só desexa que o Xacobeo futuro nunca chega a ser unha distopía. O asunto depende de nós, é dicir, da existencia dun debate público, dunha crítica aberta e dunha reflexión compartida. Nancy me salió de la espesura que un día soñé.
secular.